que fas debaixo da careta que sacas cando ves de traballar e xa non tes un can. Abre a xanela da ilusión, segue as estrelas máis alá, un firmamento de razón, que un rumbo novo nos ama. Pode ser unha escopeta de solar, anímate a tocar. Di que vas coa túa pandeireta e que molla la palleta para esquecer, non perdas o ronsel. Di que dis que apuntas na libreta as 9 letras da palabra volvoreta, mais non podes voar. Di non és ningunha marioneta e sabes ben que para poder chegar á meta hai moito que bailar. Estamos todas canda ti, ondeando os corazón. Agora abraza toda chegou o día de bicar a nación. Abre a xanela da ilusión, segue as estrelas máis alá, un firmamento de razón, Sumar, abrindo un novo tempo de esperanza. Sumar, os soños man con man. Escapar do desterro
Sepárese un poco. Sepárese un pouco para lá. Separa para lá. Eu sabía que deixaba un equipo. Que va? Pasou de correr. No, Estaba mirando por ahí que estaba rojo. José, que vai hecho de querilla, vale, vos. Pero madruguei, teño que Vos como un vos con bollos da pandera, pásame a mí. Vamos, vale.
Por eso. Este é un pouco nosotros sempre estamos faltando ordenos porque lleva tarjeta. Bon día a todas e a todos, benvidos, que alegría volver a toparnos aquí. Aínda hai moitísima xente que está intentando entrar á Praza da Quintana. Pídovos que vaiades cubrindo os ocos na parte de atrás da praza. Estamos alegres, estamos felices porque hoxe é un día tremendamente especial para o nacionalismo galego, tremendamente especial para este país, o Día da Patria Galega, así que mentres imos enchendo esta Praza da Quintana, deixo vos coa música como a todos os anos, de néboa no fiouco, e a medida que vayamos ocupando e vai entrando a xente na Quintana, imos dándolle comezo a este acto político do Día da Patria Galega. Benvidas e benvidos as que xa estades aquí e agardamos a ir enchendo esta histórica Praza da Quintana. Tiña que saludar o meu primo. Oye, se nos apoia o primo. Está usted traballando. Non sabía que era primo meu. Enterei bajo a noia. Vamos a ver. Vamos, chavales, que entramos un, dos, tres, vai.
avanzando, por favor, e colocándovos na marxe esquerda, a miña esquerda, da Praza da Quintana, por favor, para facilitar que vayan entrando todas as persoas que aínda están chegando a esta Praza da Quintana. Benvidas e benvidos a todas as que ides chegando desde todos os recunchos, desde o norte ao sur, do leste ao oeste de Galiza, das comarcas, dos concellos, das vilas, das cidades e das parroquias, ide achegándovos e ocupando a parte esquerda da Praza da Quintana. Imos agardar que vaya entrando todo o mundo nesta praza, que siga a música con néboa no fiouco, e a medida que vayamos ocupando o espazo iremos dando comezo a este acto político do Bloque Nacionalista Galego co gallo do Día da Patria Galega.
porque este soño é necesario para un soño, cando un país se ergue para soñar, porque a esperanza alumiña as nosas almas, por iso estamos resoltos para loitar. Camiñaremos coa forza que nos une, Galiza enteira nunha mesma canción. Compartiremos solpores e amenceres, de nos pra nos, que viva a nosa unión, porque entre nos teremos que facer. Sí, hola, bon día da patria galega, benvidas a todas e a todos. Está fermosísima esta praza da Quintana ateigada neste 25 de xullo, Día da Patria Galega. É un prazer, é un orgullo e é unha honra saudarvos despois deste ano intenso para todas e para todos, despois de encadear un proceso electoral con outro proceso electoral. É unha ledicia e é unha alegría poder estarmos hoxe aquí neste día, que si é unha festa, pero o Día da Patria Galega é sobre todo un día de reivindicación, de reivindicarmos o orgullo de sermos galegas e galegos, o orgullo de pertencer a un pobo vivo como é o noso, a unha nación que ten dereito a decidir, a exercer o seu dereito de autodeterminación, que é a idea central que reivindicamos neste Día da Patria Galega. E eu, ademais de saudarvos a todas e a todos vós, quero saudar tamén a presenza de organizacións amigas que se achegan hoxe a esta praza da Quintana e que nos acompañan, que veñen do longo e do ancho de todo o país, demostrando que o pobo galego é un pobo vivo. Están aquí con nós e saudamos a Vía Galega, Erguer Estudantes da Galiza, a Federación Rural Galega Fruga, o Sindicato Labrego Galego, a Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA, a Nova Irmandade Nacionalista, Galiza por Palestina, a Asociación Marusía, a Coordinadora Nacional Galega de Migrantes Retornados, a Organización Galega de Montes en Mancomún, a Fundación Galiza Cultura, Avante LGBT, Solidariedade Galega con co pobo saharaui, SOGAPS, Mar de Lumes, Mulleres Nacionalistas Galegas, a Asociación Sociopedagóxica Galega, a Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega e a Fundación Aeira da Xoana. Grazas a todas e a todos. Queremos tamén saudar outros colectivos e loitas que están aquí hoxe con nós, a quen enviamos ademais un saúdo fraterno e agradecemos que nos acompañen hoxe. A plataforma Non ao vertedoiro de Niveiro no Val do Dubra, a plataforma Non á balsa de Cornanda desde Brión, colectivos veciñais en loita contra o espolio eólico da comarca de Ordes e Fonte Seca da Baña, a plataforma en defensa da sanidade pública da Mariña, desde o Ribeiro, a plataforma Non á megabalsa do Coto de Novelle, a plataforma Lugo Quere Tren, a plataforma e o movemento pola recuperación dos trens nocturnos desde as comarcas do sul de Lugo e Barcelona, a plataforma Non á mina de Touro Pino e os colectivos veciñais en loita contra a macrocelulosa de Altri acompáñannos hoxe aquí desde Santiso, Arzúa, a Ulloa e o Baixo Ulla. Os recursos naturais de Galiza son do pobo galego. Hai moitas organizacións, asociacións e colectivos do país que nos acompañan, pero ademais de soberanistas, de nacionalistas galegas, no BNG
Somos internacionalistas, somos solidarias coas demais nacións e povos do mundo, especialmente con aqueles povos que, como o noso, loitamos polo dereito a decidir pola soberanía nacional dos nosos países. Contamos aquí nesta praza co apoio e a presenza de delegacións internacionais doutras nacións e estados ás que queremos tamén agradecer que viñeran, que estexan con nós hoxe aquí e queremos tamén nomealas. Desde Occitania, o Partido Occitán. Desde Portugal, o Partido Comunista Portugués e o Bloco de Esquerda. Da Bretaña, a Unión Democrática Bretoa e Guarsau. De Palestina, o Frente Popular de Liberación de Palestina. De Cuba, o Consulado da República de Cuba. Desde Cuba, o Consulado da República de Cuba. Do Brasil, o Partido dos Traballadores e o Partido Comunista do Brasil. Do Sáhara, o Frente Polisario. Desde o Kurdistán, o Partido Democrático dos Povos, o HDP. Desde Uruguai, o Partido Comunista do Uruguai. De Venezuela, o Consulado da República Bolivariana de Venezuela. Desde os Països Catalans, Esquerra Republicana de Catalunya, CUP, Junts per Catalunya, Comunistes de Catalunya, Poble Lliure, Més per Mallorca, Més per Menorca e Més Compromís. Desde Euskal Herria Bildu, Eusko Alkartasuna, Alternativa e o Partido Nacionalista Vasco. Desde Canarias, ahora Canarias. E tamén nos acompañan hoxe representantes da Alianza Libre Europea. Grazas a todas e a todos por acompañarnos nun día tan especial como é o Día da Patria Galega. Dicíavos que é un orgullo poder ver esa praza ateigada. Por favor, se podedes ir pasando máis para atrás, hai tapón nesta parte, non conseguen entrar todavía as persoas que queren facelo, está hasta arriba a praza. Non vos vedes, pero é precioso vervos desde aquí. Dicíavos que é un orgullo, é unha alegría poder atoparnos, poder estar xuntas e xuntos hoxe de novo aquí no Día da Patria Galega, nun momento que para o nacionalismo, que para o Bloque Nacionalista Galego é tremendamente especial. Estamos nun dos mellores, non, no mellor momento da nosa historia. Somos cada vez máis militantes, máis simpatizantes. Temos, grazas a todas e a todos vós, sobre todo a militancia desta organización, temos grazas a todas e a todos vós cada vez máis forza para seguir traballando por este país. Somos máis persoas que compartimos unha enorme esperanza por ver un país mellor que legarnos a nós e, sobre todo, as xeracións que veñen detrás. Somos cada vez máis persoas cunha esperanza compartida. Ese soño, esa esperanza, quixemos sintetizalo na nova sintonía do Bloque Nacionalista Galego e quero que hoxe fagamos un visionado conxunto dese novo videoclip e esa sintonía que acompaña este momento histórico, este tempo novo do BNG. Mamá, Dime, ¿ti con qué soñas? ¿con qué soy? ¿Os sueños? Mamá, Dime, ¿ti con qué soñas? con que soño? Vaya, preguntas me fas, filla. ¿Os sueños a dónde van cando se cumpren? Pois os soños, cando se cumpre, cando tes un desexo moi forte se che cumpre un soño, acaba converténdose nunha estrela. Ti tes un soño? Sí. Pois pecha os ollos moi forte, e verás como se acaba convertendo en realidade. Somos mares, somos terra.
forza e a fouteza. Somos alba e somos gloria, a tecer a nosa historia somos nós. Somos riso e somos pranto, somos luz e somos canto. Unha estrela relucente renacendo en cada brente somos nós. Celo dunha herdanza, somos río de esperanza, somos lingua que non cala, entusiasmo en cada ollada somos nós. Man con man, ombro con ombro, construindo un novo encontro. Unha terra que desperta, acollendo en cada aperta somos nós. Gañar o futuro ca historia que escreven na terra mil mans das herdeiras valentes, a Galiza máis viva e do cambio a semente, todas traballando para que fortemente, con orgullo na rúa, os cantares da xente, sorrisos á fronte, pros tempos que veñen. Somos moito máis un azul diferente, camiñando xuntes, agora e por sempre. Porque os tempos son chegados de alcanzar o que soñamos. Un país de dignidade, alegría e liberdade somos nós. Somos máis grazas a todo o traballo colectivo de todas as persoas que estades aquí, de moitísima xente que fai e construe o nacionalismo galego e o BNG, pero non só as que estamos hoxe, tamén todas as xeracións de militantes que viñeron antes ca nós. Hoxe queremos facer un agradecemento moi especial á militancia do BNG, ao traballo colectivo que nos trouxo até aquí, a esa militancia, ademais, a que máis experiencia ten, que foi a que puxo o corpo cando as cousas eran bastante máis difíciles do que son hoxe. A todas as persoas especialmente que conseguistedes co voso lombo e aguantando os porrazos que 40 anos despois o Bloque Nacionalista Galego poida estar celebrando o Día da Patria Galega nesta praza da Quintana. Costou moito sangue e moito suor que o nacionalismo galego volvese estar aquí máis vivo e con máis forza ca nunca. Co seu compromiso, co de todas e co de todos vós, de toda a militancia que facedes grande, que facedes posible mellor o BNG, que sigamos ademais avanzando hoxe con ese
con ese espírito de hai 40 anos, queremos ademais agradecer a toda a organización que é o Bloque Nacionalista Galego e especialmente porque o merecedes a todas esas 500 militantes que facedes posible co Servizo de Orde esta manifestación e tamén co voso esforzo e traballo voluntario o festival que xa nos dixeron que onte bien con Mondra, Así que nada, grazas, hoxe é o voso día, grazas polo traballo incansable que facedes os 365 días do ano, vos sodes a peza e a columna vertebral desta organización. E se hai algo que é a columna vertebral do Bloque Nacionalista Galego, esa é Galiza Nova, é a organización xuvenil do BNG, coa vosa secretaria xeral vos deixo moitísimas grazas e feliz día da Patria Galega. Galiza Nova, Galiza Ceibe. Moi bo día da Patria Galega a todas as que un ano máis ateigades esta Praza da Quintana. Un ano máis, pero non un ano calquera, porque este é un ano no que podemos berrar máis que nunca e con orgullo que o nacionalismo galego está forte, que o nacionalismo galego está vivo e que o nacionalismo galego é a única forza que fixo, que fai e que fará avanzar este país. Un ano máis no que podemos berrar máis que nunca e con orgullo que a mocidade galega dixemos basta e que coa nosa forza, coa nosa alegría, co noso traballo diario, coa nosa rebeldía e coas nosas ganas de revolución estamos contribuindo a facer país, a liberar Galiza. Facemos país e liberamos Galiza, e iso é o que facemos, iso é a forza que nos move. Facemos país cada vez que alzamos a voz na defensa dunhas condicións de vida dignas que nos permitan vivir con normalidade nesta terra. Cada vez que reclamamos un teito baixo que vivir. Cada vez que pedimos que volvan as miles e miles de mozas emigradas. Cada vez que reclamamos emprego de calidade. Facemos país cada vez que, desgraciadamente, temos que sair ás rúas a denunciar o machismo que nos segue asesinando, a LGBTfobia que non nos permite ser nin existir en liberdade. Facemos país cada vez que lle plantamos cara ao machismo máis rancio que cada día está presente nas redes sociais, nas televisións, na prensa, na rúa, nas institucións. Que lles quede ben claro, fronte ao seu odio, teránnos sempre de fronte, porque o noso futuro será transfeminista ou non será. Por suposto, facemos país cada vez que somos solidarias con outros povos do mundo que loitan pola súa liberdade. Levámolo facendo dende hai máis de 9 meses, saindo á rúa a defender a loita do povo palestino, a denunciar o xenocidio, a masacre, o apartheid que está cometendo o Estado de Israel. Nos témolo claro. Israel asasina, Europa patrocina, pero dende o río até o mar, Palestina vencerá. Palestina vencerá. Palestina vencerá. Tamén facemos país cada vez que lle dicimos sí á nosa lingua, sí á nosa cultura e sí á nosa identidade. Facemos país cada vez que reivindicamos o uso do galego en todos os ámbitos da nosa vida. Cada vez que reivindicamos 1000 primaveras máis para o noso idioma. Facemos país cada vez que temos presente a Manuel María, que nas rúas do Vento Ceibe deixou claro que un pobo ceibe só pode falar a súa lingua. Sen ela non hai liberdade verdadeira. A lingua é a patria, o ser dun pobo.
o noso xeito de ver o mundo e de nomear a vida. Facemos país cada vez que alzamos a voz na defensa da nosa terra, unha terra rica, próspera, ambientalmente diversa, unha terra que vemos como cada día expolian, expropian e ameazan con destruíla, pois que lle quede moi claro, non lle lo imos permitir, que nos escoiten forte. Galiza non é a vosa colonia e por iso dicimos alto e claro non ao bume eólico depredador, non a Ence na ría de Pontevedra, non á reapertura da mina de Touro e, por suposto, non á bomba ambiental que pretenden instalar no corazón do noso país, non á macrocelulosa de Altri, non, Altri non! E facemos país cada vez que defendemos unha Galiza ceibe e dona de sí. Unha Galiza libre, xusta, igualitaria, inclusiva e diversa, na que tomemos nós as nosas decisións e as rendas do noso futuro. Unha Galiza ceibe e popular como única garantía para a nosa liberdade. Facer país e liberar Galiza con orgullo, coa cabeza alta, cada 25 de xullo e todos os días do ano. Viva Galiza Nova! Viva o Día da Patria Galega! Viva Galiza Ceibe Popular! E deixo-vos agora cunha muller que co seu traballo fai tamén cada día, fai país, coa nosa portavoz nacional, Ana Pontón. Bo día a todos e a todas. Que gusto ver tanta xente, tantas caras de ledicia e tanta alegría. Viva o BNG, viva o Día da Patria Galega. Fai 30 anos vin por primeira vez a un 25 de xullo. Asegurovos que é un deses días que xamais esquecerei. Lembro, como se fora hoxe, a emoción de camiñar con tantos miles e miles e miles e miles de compatriotas polas rúas de Compostela. Ese día entendín que o BNG é moito máis que unha organización política. O BNG é amor por este país. O BNG é a expresión da existencia da nación galega. E, sobre todo, o BNG é a esperanza de todo un pobo. Hoxe, seguro que hai persoas que estades aquí por primeira vez, que sentides a mesma emoción
que sentín eu hai 30 anos e que sinto aínda hoxe. Quero darvos especialmente a benvida, porque o futuro deste país sodes vos, a xente que vos sumades a un BNG que cada ano avanza e avanza. Demostramos que non temos nin límites nin teito. Cada ano somos máis e máis que seremos no futuro. Adiante co BNG. Rematamos hoxe o ano máis intenso das últimas décadas. Un ano onde vimos como ritmos políticos e electorais foron a unha velocidade trepidante. E cando se aceleran os ritmos, tamén se aceleran os procesos de fondo e os cambios sociais, definíndose máis claramente as forzas políticas gañadoras e perdedoras. En este intenso curso político hai unha forza gañadora sen discusión. O BNG, claro que sí, somos a forza gañadora. E este 25 ten que servir para celebrar ese éxito sen precedentes. Estou segura de que, a pesar de que nun ano levamos o lombo 4 campañas electorais, aínda temos enerxía e ganas de abondo para facer deste Día da Patria a festa rachada que nos merecemos. Porque neste último ano logramos unha implantación social e uns resultados electorais que hai uns meses só as máis optimistas podíamos soñar. A fe e a confianza nas nosas posibilidades e no noso pobo. O entusiasmo nun futuro mellor para Galiza. A man tendida, os brazos abertos e o sorriso nos beizos levaron a que 1 de cada 3 galegos votase BNG o pasado mes de febreiro. O mellor resultado da nosa historia e algo ben difícil de imaginar hai ben pouco. Hoxe o BNG está de moda e asegurovos que non é unha moda pasaxeira. Iso era o que algúns decían desde as súas atalayas mediáticas cando hai 4 anos pasamos de 6 a 19 deputados e deputadas. Pensaban que era flor dun día, pero o auxe do BNG responde a unha tendencia de fondo sólida e potente. De todos e todas nós depende que esa corrente de simpatía co bloque se consolide e que nos dea moitas máis alegrías no futuro, para que sigamos medrando como até agora, cos pés na terra e con bases firmes. Estou segura que o imos lograr. Entre todos e todas imos seguir facendo historia. Porque se algo existe na Galiza é conciencia de país e amor polo noso. E teño que recoñecervos que estou farta, moi farta de escoitar declaracións que infravaloran a Galiza e o noso pobo. Cada vez que escoito ou leo iso de que o BNG esfórzase, pero na Galiza non existe a conciencia que existe noutras nacións, férveme o sangue. O pobo galego, a sociedade galega, somos o que somos. Nunca nos consideramos máis que ninguén, pero de ningunha maneira menos. Simplemente somos diferentes coa nosa forma de ser e estar no mundo. Somos un pobo que foi quen de manter contra vento e maré os seus sinais de identidade, a lingua e a cultura, e conservar un amor pola terra e unha identidade colectivas dignas de envexa. E chegamos aquí despois de superar
múltiples avatares históricos que tiveron sempre un denominador común, a discriminación e o maltrato do Estado español. Outros terían sucumbido, de feito, moitos fixérono. Galiza sobreviviu e aquí está, en pé, disposta a conquistar un futuro mellor. Como non imos sentir orgullo de ser galegos e galegas? Sinto un gran orgullo de ser desta terra e un orgullo que medra cando penso nas mulleres deste país. Porque se algo fixeron sempre foi saír adiante nas circunstancias máis difíciles, sen renderse nunca. Desde Rosalía, as mulleres das Irmandades da Fala, até as que loitaron contra o franquismo. Desde as cigarreiras da Coruña, as traballadoras de Pontesa e a todas as que hoxe siguen loitando pola igualdade e o feminismo. Sodes un exemplo para min. Vivan as mulleres galegas. Hai só 8 anos, todos e todas recordaredes que o BNG estaba nunha situación moi crítica, até o punto de que a nación galega como suxeito político estivo a piques de desaparecer. Nese ano, no 2016, decidimos colectivamente comenzar unha nova liña política actualizada e moderna que respondía ás preocupacións da sociedade galega. Pasaron só 8 anos e os froitos desa nova liña política están á vista de todo o mundo, cun apoio popular en máximos históricos e medrando ano tras ano. Hoxe o BNG está consolidado e reforzado como segunda forza política, multiplicando por 4, e digo ben por 4, o apoio social e electoral que tiñamos en 2016. Pode ser que a sociedade galega mudara nestes 8 anos. De feito, algo mudou e creo que foi para ben. Cambiamos, pero quen máis cambiou foi o BNG. Cambiamos moito, pero hai algo que se mantivo firmes. Todos e cada un dos nosos principios. Avanzamos sin renunciar a ningún dos principios do nacionalismo galego, a ningún. E hai que decilo con todo orgullo. Somos nacionalistas galegas e a moita honra. En tempos tan convulsos, quero lembrar que o nacionalismo galego é, por definición, solidario, antiimperialista e pacifista. E hoxe, unha das tarefas máis urxentes que temos é traballar pola paz. Paz en Burkina Faso, paz en Somalia, paz en Sudán, paz en Yemen, en Nigeria, en Siria, en Mali, paz en Ucraína, paz en Gaza. Non podo deixar de pensar que mentres nós estamos aquí, en Gaza, continúan os asasinatos de nenos e nenas inocentes, continúa a fame e continúa a violación sistemática dos dereitos humanos. Cantos mortos máis necesitan para parar este xenocidio? Que máis ten que pasar para que Europa deixe de ser esa vergoñenta comparsa dos Estados Unidos
da OTAN e do Estado criminal de Israel. Nós sabemos que estamos do lado correcto da historia e hoxe desde aquí queremos decirlle ao pobo palestino que non está só, que teñen todo o noso apoio e solidaridade e que sí, Palestina vencerá e acadará a súa liberdade. Palestina. Decíamos antes que o BNG está consolidado como segunda forza política electoral, pero somos a primeira en incidencia social e política. Só temos que ver o Partido Popular e a Rueda, que a pesar de ser centralistas convencidos, a nosa acción fórzaos a poñerse o disfraz de pseudogaleguistas, puro postureo para intentar frear o BNG, porque saben que somos os únicos que defenden os intereses de Galiza, sempre e en todo lugar. Por iso, o PP está tan desatado co resultado do BNG das eleccións europeas, porque saben que Ana Miranda vai facer o que eles non fan, defender este país. E tamén, por iso, o Partido Popular lle proe en tanto os acordos do BNG, porque demostramos que un só deputado do BNG é máis útil que 22 ao servizo das forzas estatais. E agora con máis impulso, porque ao lado do noso compañeiro Néstor Rego temos a senadora Carme da Silva, que están facendo un traballo extraordinario. Temos que ser conscientes de que temos unha responsabilidade. Temos que usar toda a nosa forza social e institucional para evitar que hipotequen máis o futuro deste país. Eu non sei a vos, pero a min dame vergoña allea ver o presidente da Xunta facendo de comercial de Altri. Que alguén me explique como se lle poden xustificar darlle 250 millóns de euros a unha macrocelulosa para contaminar o noso país. Como Altri non. ¿Cómo se explica darlle a Altri $500.000 de euros por cada suposto emprego que anuncian? Van ser os empregos máis caros da historia e todo iso destruindo máis de 4.000 só na ría de Arousa. Pero mirade, todo isto ten unha explicación que seguro que está nas vosas cabezas e que o manual do Partido Popular está no seu ADN. Rueda xa está buscando a súa porta xiratoria, xa está ben de que nos tomen por parvas. Unha vez máis imos demostrarlles que aquí hai un pobo digno que non cala e que non traga con tantas mentiras nin enganos. Fronte a unhas forzas estatais que venden o país, os galegos e as galegas poden contar co BNG. Xa o demostramos con ENCE, con Nunca Máis,
coa mina de Corcoesto, coa mina de Touro, co boom eólico depredador e volveremos demostralo con Altri. Imos parar esa bomba ambiental no corazón do país. Altri non. E mentres eles traballan ao servizo das multinacionais, nós traballamos ao servizo da xente deste país. E isto non son palabras, son feitos. Aí está a valentía da nosa alcaldesa de Compostela, Goretti San Martín, que cando hai que escoller entre dereito a vivenda ou especulación, sabe de que lado está. Grazas, Goretti e todo o equipo do BNG por demostrar que hai outra forma de facer política, a que fai o BNG. Pero isto, xa o sabedes, non vos van contar en Telepepe. Son os campións da mentira e da manipulación. O PP necesita propaganda para agochar a realidade que viven miles de galegos e galegas, a realidade das listas de espera na sanidade, dos 11.000 nenos e nenas en pediatra, a realidade dunha Galiza que expulsa a mocidade e o talento, dun goberno que recortou en axudas ás víctimas de violencia machista, a realidade dunha crise demográfica dun rural despoboado por culpa dun goberno do PP antigalego sumiso ao centralismo. Un goberno antigalego que en temas tan importantes como financiamento, o único que fai é repetir o argumentario que lle mandan desde Génova e a falacia de que Galiza vive da solidaridade madrileña, como si fóramos pobres. Señor Rueda, Galiza non vive da solidaridade de Madrid, é xusto o contrario, é Madrid quen fai caixa con Galiza. Pero, a pesar de todo, hai esperanza. Unha esperanza que prendeu en 1982, cando se funda o BNG. Unha esperanza que medrou con máis forza que nunca o pasado 18 de febreiro, cando tantos e tantas galegas confiaron en que hai outra Galiza posible. Nunca estivo tan cerca a facer historia cun goberno nacionalista. Os grandes cambios a veces tardan máis do que nos gustaría, pero este país xa mudou e de nós depende que non haxa volta atrás. O BNG non é só a alternativa real fronte ao PP. Somos un auténtico goberno alternativo con propostas e ideas para sacar adiante Galiza e a súa xente. E hoxe, cada un e cada unha de vós que ateigades ao sol esta praza da Quintana, estades construindo ese país. Somos parte dunha enerxía colectiva que non ten límites cando nos poñemos a traballar todos a unha, unidos por unha causa común. Esa causa chámase Galiza. Non baixemos os brazos, ergámolos con máis forza que nunca. Non nos poñamos límites e Galiza nunca terá límites, porque somos un gran país cun gran futuro por gañar. Viva o BNG, viva Galiza Ceiben!
Mamá, Dime, ti con que soñas? con que soño? Vaya, preguntas me fas, filla. Os soños a donde van cando se cumpren? Pois os soños cando se cumpre, cando tes un desexo moi forte se che cumpre un soño, acaba converténdose nunha estrela. Ti tes un soño? Sí. Pois pecha os ollos moi forte, e verás como se acaba convertendo en realidade. Somos
terra, confianza e a fouteza. Somos alba e somos gloria, a tecela a nosa historia somos nós. Somos riso e somos pranto, somos luz e somos canto. Unha estrela relucente renacendo en cada brente somos nós. Somos celo dunha herdanza, somos río de esperanza. Somos lingua que non cala, entusiasmo en cada ollada somos nós. Man con man, hombro con hombro, construindo un novo encontro. Unha terra que desperta, acollendo en cada aperta somos nós. Gañar o futuro ca historia que escreven na terra mil mans das herdeiras valentes, a Galiza máis viva e do cambio a semente, todas traballando para que fortemente, con orgullo na rúa, os cantares da xente, sorrisos á fronte pros tempos que veñen. Somos moito máis un azul diferente, camiñando xuntes agora e por sempre. Porque os tempos son chegados de alcanzar o que soñamos. Un país de dignidade, alegría e liberdade somos nós.